O 2009 remata para o Compostela co equipo afundido na clasificación, a 9 puntos da promoción e a 10 da permanencia matemática. Os de Fabiano tiñan onte unha boa oportunidade para facerlle creer á afección que a salvación era posible, pero a imaxe que deu o equipo só valeu para afundirlle un pouco máis a moral, se cadra, os que aínda agardaban por un milagre. O mesmo adestrador, o máis optimista da SD, estivo a piques de romper a chorar na rolda de prensa. Hoy teníamos 11 jugadores, se lesiona uno ya desde el partido. Tengo que echar mano de Vladimir, que no está para jugar todavía. Y todos son acúmulos de circunstancias que está pasando y que la verdad que siempre nos lleva a las derrotas, ¿no? O Compos nada lle sae ben e as baixas están condicionando a aliñación cada semana. Onte faltaban por sanción Toño, Mariño, Peter e Rubén Márquez e ao pouco de comezar Sestelo retirouse lesionado. Saltou entón ao campo Vladimir, que aínda non está para competir, así que chegou un ataque dos blanquiazuis que deu limitado a algunha internada de Iván pola banda dereita. O Sestao tampouco está no seu mellor momento e ten serias dificultades para facer gol, pero a defensa do Compostela deixaba abertos demasiados ocos e o rival, en boa lógica, acabou por acertar entre os tres paos. Izurza, no 33, marcou o 0-1 e coa derrota pola mínima, os de Fabiano chegaron ao descanso. No segundo tempo saíron con máis ganas e comezaron a crear algún perigo ante a meta de Álvaro, pero Iván, que era o único coa chispa necesaria para facer algo, non tivo a sorte de cara. E o Compos foi deixando escapar o partido ata renderse definitivamente no minuto 67. Ibai marcou o segundo e a SD, sen argumentos, foi deixando morrer o partido. A salvación hoxe queda aínda máis lonxe ca nunca.